situación nós sí que creemos, eu creo que sí que hai esperanza, sí que hai alternativa, sí que hai posibilidade. Eu tamén teño que decir que no caso galego, en Galiza, a única esperanza, efectivamente, mobilizarse en bloque. Non hai outra. A única esperanza é o bloque nacionalista galego. Para sair deste burato necesitaremos cambiar este modelo económico, necesitaremos máis autogoberno, necesitaremos defender os intereses da maioría social e os intereses de Galiza. Pero sendo como é difícil vencer as dificultades, porque é, sin embargo, é posible e é necesario. O señor Núñez Feijóo terá que facer algo máis que ver medrar o paro no noso país. Mes de novembro, paro registrado, 8.000 parados e paradas máis, 32% do total paro registrado no Estado español. Haberá que facer algo máis que ver como desaparece o sector lácteo sin inmutarse. Dende logo, algo máis que paralizar un sector eólico para darlle os amigos e que como resultado até o momento provocou a perda de 2.000 empregos nese mesmo sector. Algo máis que desviar o orzamento da sanidade pública para o beneficio privado construindo hospitais a precio de ouro. Algo máis que axudar a destruir miles de empregos apoiando un decreto de carbón que perxudica claramente os nosos intereses. Falamos de eleccións municipais e claramente hai que impedir que a dereita ocupe tamén os concellos. Hai que impedilo. E, dende logo, a garantía frente ás políticas da dereita é o bloque nacionalista galego. Somos a garantía. Sabemos perfectamente, e o Partido Popular tamén o sabe, que o éxito do bloque nacionalista galego é o fracaso do Partido Popular. E o fracaso do bloque nacionalista galego será o éxito do Partido Popular. Polo tanto, nós vamos a ser a clave nestas eleccións frente ás políticas da dereita. Isabel Pérez a alcaldía, levarán a alcaldía. Ánimo, adiante, por Ourense e por Galiza. Se me permitides, vou facer unha moi pequena referencia persoal. Cando me piden que me presente, que me defina, emprego sempre dúas palabras. Eu son muller galega. Despois engado, agora son tenente de alcalde, concelleira de Cultura, deputada provincial e candidata do BNG á alcaldía de Ourense. Pero son todo iso porque son muller galega. Son muller nacionalista e de esquerdas. E como muller sinto orgullo de ser por vez primeira candidata a ocupar o máis alto cargo o que se pode aspirar na actividade pública. Alcaldesa do concello onde nacín, onde vivo, disfruto do meu lecer, fago as miñas compras e onde traballo. Nacionalistas ourensáns somos unha parte indisociable da historia política desta cidade. Desde Alexandre Bóveda aos que exercemos a actividade política na actualidade. E aquí quero facer un agradecemento expreso a todos os concelleiros e concelleiras da historia desta cidade. A todos, a todas. Ofrecémosvos simplemente dúas palabras: compromiso e traballo político. Traballo e compromiso. Meus e de toda a candidatura que hoxe vos presentamos. Unha candidatura disposta a traballar en bloque por Ourense. Asumo o reto de encabezar este proxecto pensado para seguir a transformar Ourense, con humildade, pero con firmeza, sen presa, pero sen pausa. Un reto para un proxecto no que ten que asumir o imprescindible protagonismo a sociedade ourensá, todos vos. Unha sociedade, como sodes, viva,
dinámica, fortalecida nas dificultades, pero confiada na realidade que estamos a vivir. E parafraseando o celebérrimo dito de Arquímedes, dádeme un punto de apoio e eu erguerei o mundo, pídovos que nos sirvades de apoio, de esteo, de avalanca para continuar a erguer Ourense. O BNG precisa dese punto de apoio que sodes vos. Necesitamos que nos impulsedes para afrontarmos os retos vindeiros coa ilusión de traballo ben feito e o convencemento de non tervos defraudado. Por vos, por Ourense, porque o merecedes, porque Ourense o merece, porque Ourense precisa do noso esforzo e tamén do voso compromiso, moitas grazas por estardes aí. Grazas. Moi boa noite.